Saudos, un misterioso fenómeno percorre Galicia. Partidos de fútbol, concertos ou entregas de premios son algúns dos lugares nos que se manifesta unha curiosa epidemia. Calquera evento cultural ou deportivo parece ser un campo aboado para que de súpeto, sen motivo aparente, naza un enigmático berro colectivo. Son só 8 letras, dúas palabras que se repiten sen cesar. Comezamos. O pasado 14 de marzo a Xunta de Galicia aprobou finalmente a declaración de impacto ambiental positiva do proxecto de Altri. Toda unha sorpresa. A Xunta de Galicia non puido agochar a súa ledicia e pasoulle a pelota ao Goberno de España, que debía aprobar a concesión de 250 millóns de euros en subvencións europeas para que o proxecto saia adiante. Non facelo sería, en palabras da conselleira de Economía e Industria, un intolerable castigo a Galicia. ¿Cuál es la razón por la que se castiga este proyecto en concreto? ¿Por qué no tienen la valentía, de alguna manera, de solicitar la ayuda a Europa y con eso vamos a perder el apoyo a un proyecto importantísimo en Galicia? Porque aquí somos moi liberais e fans do libre mercado ata certo punto. Ademais, subvencionar o sector cultural está moi feo, iso é de comunistas, pero subvencionar con moitísimos máis cartos a outros sectores parécenos bárbaro, porque a verdade é que non sabemos moi ben por qué. Algunha razón haberá. Creo que desde el punto de vista industrial, del empleo y del desarrollo económico que va a suponer para esa zona centro y rural de Galicia es muy importante. Entonces, el resumen es que es el mayor proyecto industrial y la mayor inversión que se ha planteado en Galicia en los últimos 50 años. Es una empresa portuguesa que ha llegado a Galicia y ha dicho que quiere invertir 1.000 millones de euros, con lo cual, desde el punto de vista industrial, creo que tenemos que tenerlo en cuenta. É dicir, é un proxecto que divide a sociedade galega, un proxecto desestruturador que crea conflito polo seu proxecto extractivista e antiecolóxico. Por tanto, hai uns efeitos sobre a saúde mental xa neste momento, antes da propia construción de tal. E hai uns efectos negativos que están ligados á forma, non como se presenta este proxecto, sino tamén á forma como se comunica. Cría un proxecto civilizatorio das comunidades locais como se fosen primitivas, atrasadas, e como se o proxecto de Altri fose un proxecto salvador, unha zona rural atrasada, primitiva. Por tanto, esa forma de comunicar de forma estereotipada, etnocéntrica, imperialista e neocolonialista tamén crea unhas sombras de risco, unhas percepcións na maioría da poboación do Alto Ulla, que é moi negativa para o seu cotidiano e o seu día a día, as súas expectativas de futuro. Aumentaría tamén que está a crear un efeito social negativo nos procesos de repoboamento rural que estaban a ser iniciados. Hai moitas persoas que manifestan que se o proxecto de Altri se construe que van a abandonar a zona. Entonces esto no es una cuestión de Altri, es una cuestión de qué quiere hacer el gobierno central con la industrialización en Galicia y qué quiere hacer el Partido Socialista en Galicia respecto de la postura que el gobierno central está teniendo respecto de ese castigo a Galicia. A noticia de que o proxecto non recibirá os 30 millóns de euros en axudas, que non subvencións, porque as subvencións, lembremos, son cousa de rojos, solicitadas ao abeiro do PERTE de descarbonización, provocou unha gran conmoción. No debate sobre o estado da autonomía, Alfonso Rueda, presidente da Xunta de Galicia, referiuse a esta cuestión. Bastante enfadado, por certo. E é moi significativo esa vara de medir medioambiental que se aplica en outras partes de España e a que se aplica aquí. Xa ocorreu nos últimos meses, hai indicios de que volva a pasar. Financiamento sin ninguna exigencia ambiental, todas as exigencias ambientais para Galicia. O que non pode ser é que se cumplimos esas durísimas condicións, inda así se nos negue todo. Porque en Galicia, con declaracións de impacto ambiental xa aprobadas,
se nos exixe o que non se exixiu en proxectos que non as tiñan nin empezadas e que tuveron asignacións directas de centos de millóns. Por suposto, fora de Galicia. Por suposto, nas comunidades autónomas que lle interesaban o Partido Socialista. Por iso, vou máis alá. Aquí o debate ten que ser si existe compromiso con Galicia ou non existe. Desde logo non podemos tolerar discriminacións nin exclusións que están baseadas ao final en excusas indefendibles. Eu vou seguir reivindicando que a industria galega reciba o apoio que o goberno ten que darlle, que estaba comprometido e, polo tanto, non podemos admitir discriminacións con fondos europeos. ¡Qué escándalo! Pérfido goberno de España. Comunícannos que esta irritada explicación do presidente non se corresponde exactamente coa realidade. Quen podería imaginalo, verdade? O presidente da Xunta faltando a verdade en sede parlamentaria. Nunca tal cousa se viu. No listado de excluídos confírmase que o proxecto de Altri foi rexeitado porque non cumpría varios requisitos básicos para poder ser subvencionable. Nimiedades como que no apartado de emisións de gases de efecto invernadoiro evitadas con respecto ás mellores técnicas dispoñibles, Altri só acadou 3 puntos, cando o mínimo exixido era 7, ou porque non cumpría requisitos para ser proxecto tractor en relación co consumo de combustibles fósiles, ou que o prazo de execución do proxecto excedía o marco temporal subvencionable. A quen se lle ocorre non conceder unha axuda pública por incumprir 3 requisitos de obrigado cumprimento? Inadmisible. Por suposto, o presidente da Xunta non acusou o goberno de España de non prevaricar, porque na Xunta non prevarican nunca, nin se lles pasa pola cabeza. Non podemos prevaricar, non pode prevaricar o goberno galego, non pode prevaricar os concellos, nin os partidos políticos, porque chama atención esas mocións, non? Donde se está instando a que cumpla ou non cumpla, os informes sexan desfavorables. Oiga, que isto non vai así. É insólito, non? Eu creo que é a primeira vez que se fai isto así. Estamos nun estado de dereito, hai unhas leis, hai que cumprir con esas leis e pedir o contrario é prevaricar, non é outra. Malia todo, a empresa continúa apostando firmemente polo proxecto e agarda, expectante, por máis de 200 millóns de euros en subvencións públicas. Este novo capítulo da telenovela da Tempada prodúcese, como vimos, semanas despois da aprobación da Declaración de Impacto Ambiental, logo de meses de acusacións cruzadas entre o goberno e a oposición por supostas presións ao funcionariado. En febreiro, a CIGA denunciou que un cargo de libre designación asinara o informe de Augas de Galicia para dar luz verde á celulosa, un documento elaborado por unha empresa externa. A Xunta negou tal acusación e asegurou que os informes son produto dunha labor colectiva. A plataforma Ulloa Viva, que como parte interesada tivo acceso ao informe completo da Declaración de Impacto Ambiental, alerta, nas súas propias palabras, dun cambiazo nos valores límite de emisións de vertedura de dous dos contaminantes de maior impacto. Tal e como consta no expediente, o que tivo acceso á plataforma, Greenfiber Altri, modificou os valores límite de emisións de nitróxeno e fósforo respecto do proxecto inicial. No caso do nitróxeno, de 15 mg por litro a 8,5 mg por litro, e no caso do fósforo de 1,86 mg por litro a 0,5 mg por litro, unha reducción do 43% pro nitróxeno e do 73% pro fósforo respecto do inicialmente presentado. Este simpático cambio de parámetros, segundo a empresa e en palabras literais, se ha podido lograr después de haber estudiado junto con los suministradores de tecnologías nuevos procesos, etapas para permitir reducir al menor valor posible estos parámetros y siempre con la premisa requisito de que se comprobasen factibles. Un informe técnico de Augas de Galicia, redactado por unha enxeñeira e polo comisario de Augas en abril de 2024, alertaba expresamente na súa conclusión de que as masas de auga superficial afectadas polo proxecto atopábanse en risco alto de incumprimento dos obxectivos medioambientais debido a impactos comprobados de enriquecemento en nutrientes en materia orgánica no encoro de Portomouros. Alertaba tamén do impacto por enriquecemento de nutrientes no caso do río Ulla. A resposta de Altri a tal informe foi reducir, segundo Ulloa Viva, artificiosamente e sen maior acreditación técnica os valores límites da emisión para, segundo a plataforma, aparentar reducir a carga contaminante de nitróxeno e fósforo.
bueno, cando lle decimos que ten que mellorar o embalse de Porto de Mouros, bueno, aí a empresa di porque eu, si o que fixen e o que me xixiches foi rebaixar os niveles de fósforo e de nitróxeno en un caso nun 40% e noutro nun 70% e eu só vou aportar o 5%. Son as consecuencias de instalarse no territorio e que hai un goberno galego que exixe que se aposte polo territorio e, polo tanto, que se mellore a situación actual. Chama poderosamente a atención que non consta no expediente que os autores dese informe técnico de augas de Galicia avaliasen ou informasen posteriormente sobre a nova documentación presentada por Altri. Pola contra, o que si consta no expediente é que o informe favorable de Augas de Galicia tivo como precedente respecto do impacto de vertedura un informe externo solicitado á consultora Acuática Ingeniería, informe solicitado en base á especial complexidade do expediente. Este informe de Acuática Ingeniería, por casualidades da vida, non figura no expediente, tampouco a data da súa emisión. Cousas. A planta captará 46 millóns de litros diarios de auga no encoro de Portomouros, a mesma cantidade que se destina a consumo humano en toda a provincia de Lugo. Deses 46 millóns de litros, 30 millóns serán devoltos ao río Ulla. A conselleira de Medio Ambiente, co seu salero habitual, restoulle importancia a estes datos. Estamos falando de o consumo de un 5%, incluso naqueles meses donde hai máis sequía, os meses de maio, xuño, xullo, agosto e incluso setembro, un 5%. Por qué? Porque a auga que utilizan reutilízana e despois volve de novo ao río. Preguntada pola afirmación da empresa de que a auga volvería ao río mellor do que estaba, regalounos unha fabulosa resposta. Ninguén bebe auga do río directamente, a auga do río ten que pasar por unha etapa. Sexa como sexa a condición do río. En este caso, pois hai que dicir que as exixencias son enormes por parte da Xunta de Galicia e podese comprobar, non? Que as depuradoras como teñen que verter a auga ao río e como teñen que verter a auga ao mar. E para eso pois van a ter piezómetros, vai haber antenas que faga o control exhaustivo, é dicir, a esta empresa exíxelle o mesmo que o resto e imos máis aló. Ademais dos posibles efectos contaminantes, o aumento da temperatura da auga tampouco preocupa a conselleira. Tampouco hai nada deses 27 grados de media, o que se lle permite, e así queda claro na día e en todos os informes, é que non poden superar os 3 grados a maiores da media do río Ulla e para eso nos 50 primeiros metros. Polo tanto, sostenibilidade total e absoluta, así o acreditou Augas de Galicia. As correntes de auga fría que entran, cada vez menos, nas rías galegas son fundamentais para entender a calidade e a cantidade dos mariscos galegos. O estratégico sector leva tempo falando de situación crítica. A produción de mexillón, ameixa, berberecho e outras especies clave caeu a niveis alarmantes. Falamos da reducción nalgúnas especies de ata un 90% nos últimos anos. O cambio climático e a contaminación son dous factores capitais para entender este fenómeno. E un cambio na temperatura da auga de 1, 2 ou 3 grados algo afectará, pero non nos fagan caso, que saberemos nós. Todo o exposto explica a implicación do sector marisqueiro nas protestas contra Altri, pero a conselleira dixo que aquí non pasa nada, así que non hai de que preocuparse. Bueno, pois eu teñolles que dicir que non lles vai a afectar en absoluto. Primeiro porque estamos falando de unha empresa que en línea recta está a 70 kilómetros da ría, pero son 130 kilómetros de río. Estamos falando de que hai un encoro
e os encoros acaban sendo incluso filtros aparte do que son as depuradoras, pero o control exhaustivo que se vai a realizar está nos 50 primeiros metros o carón da empresa en sí. E é ata tal punto que, como sabe todo o mundo, hai especies protegidas como son os mexilóns de río. Pois río abaixo, donde vai a facer a depuración a empresa, temos 8 mexilóns de ríos que os temos perfectamente localizados e que se lles vai facer un seguimento exhaustivo. Polo tanto, se imos facer un seguimento exhaustivo dos 8 mexilóns de río, imaginádevos se imos a ser prudentes, e ten que ser prudente a empresa ata chegar á ría. Ademais, Altri e as súas empresas filiais son un exemplo de exquisito cuidado do medio ambiente. Hombre, eso no es creíble estadísticamente. Como demostra que nunca foron multadas en Portugal, nin sequera cando en xaneiro de 2018 o río Tajo apareceu tal que así. Nós já fizemos 3 manifestações, nós já conseguimos que viesse uma comissão de ambiente ao terreno. Se o ministro do ambiente já foi umas 3 ou 4 vezes aqui ao terreno, disse por diversas vezes que a impunidade ia acabar, mas nada. Veio aqui o açude, veio o tamanho das placas. Isto é uma vergonha, as águas estão completamente castanhas. As análises da Axencia Portuguesa de Medio Ambiente revelaron que a contaminación tivo a súa orixe nas descargas da industria de celulosa. Que casualidade! A empresa Celtexo, filial de Altri, viuse obrigada a reducir inmediatamente a súa actividade, en concreto a expulsión da auga da factoría, pero non foi multada por nada. Ben, primeiro foi multada con 12.500 euros. Logo esta sanción reduciuse a 6.000 euros e finalmente foi substituída por unha reprimenda. Isto é literal dos medios portugueses consultados. Parece que a xudicatura é unha fantasía, vaias onde vaias. Nestas análises comprobouse que a cantidade de fibras de celulosa na auga eran 5.000 veces superior ás análises previas. Cabe salientar que as mostras para estas análises foron recollidas 6 días despois da reducción do 50% da expulsión de auga da factoría. Isto é, pasou de 15.000 metros cúbicos ao día a 7.500 metros cúbicos ao día, significativamente máis que as outras pasteiras da zona, que estaban autorizadas a expulsar 1.470 e 700 metros cúbicos respectivamente. A cuestión da carga orgánica expulsada ao río explicaron moi ben na televisión pública portuguesa. Essas duas empresas enviam para o Tejo 2,7% e 1,04% da carga orgânica. Já a Celtejo é responsável por 89,8% da carga orgânica lançada para o rio. A Inspeção-Geral do Ambiente vai repetir estas análises à Celtejo. Pero non, Celtexo, filial de Altri, multa non ten ningunha. Só 2 incendios na pasada década e dúcias de denuncias. A afectación do patrimonio cultural tamén deu que falar. 2 informes externos contratados e pagados pola empresa, o expresidente e o actual tesoureiro de ICOMOS España, a entidade que asesora a UNESCO, son a base do informe de patrimonio cultural da Xunta de Galicia, favorable a Altri, claro. Segundo a plataforma Ulloa Viva, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural aceptou e validou estes informes, cuxas conclusións trasladou e incorporou o propio informe oficial sen que figuren no expediente nin conste a emisión de ningún informe do persoal dos servizos técnicos da Consellería, nin documentos de análise e valoración de ditos informes externos. Esta xente traballa para a UNESCO, así que isto ten que ser suficiente. A cousa é criticar por criticar. No informe de Jordi Teserras, consultor en Patrimonio Cultural e Desenvolvemento Sostible, chama a atención o apartado referido á integración paisaxística. O elemento con máis impacto visual sería a cheminea de 75 metros de planta. A Catedral de Santiago, por comparar, mide 74 metros. Unha cheminea que expulsará nun ano 170 toneladas de nitróxeno, 21 toneladas de fósforo, 21.000 toneladas de sulfatos, 1.600 toneladas de sustancias con demanda química de oxígeno e 525 toneladas de materia en suspensión. Que raro que non recibiran cartos por descarbonización. A solución do consultor en Patrimonio Cultural e Desenvolvemento Sostible é
Imos ler no español original, fascinante. Diseñar la chimenea con una forma que tiene que ser cilíndrica, que armonice con su entorno en paisajes naturales, que la chimenea se convierta en un icono. Se sugiere integrar la chimenea en un diseño arquitectónico mayor que convierta el complejo industrial en un elemento arquitectónico atractivo. La altura y grosor no puede modificarse, ya que son las condiciones de diseño que garantizan la adecuada dispersión de los gases. Incorporar elementos decorativos o artísticos que la conviertan en un elemento icónico en lugar de una intrusión visual. Pintar la chimenea con tonos que se mimeticen con el entorno, verdes, marrones o grises en paisajes naturales. A resolución da Declaración de Impacto Ambiental está asinada pola Directora Xeral de Calidade Ambiental e Sostibilidade da Xunta de Galicia, María José Echevarría, que, por casualidades da vida, é a parella de Antonio Casal, director territorial de ENCE en Galicia. Isto é algo totalmente normal e non hai ningún tipo de conflito de intereses en que unha persoa que é alto cargo da Xunta interveña en procedementos medioambientais que afectan a empresa dirixida pola súa parella. Exagerados. Isto, por suposto, foi unha casualidade, unha de tantas, porque hai máis, como por exemplo que outra das sinaturas da DIA é a do subdirector xeral de Impacto Ambiental, que viña exercendo este cargo en Comisión de Servizos. 5 días máis tarde da sinatura da DIA, a conselleira de Medio Ambiente ditou unha orde na que convocaba a provisión polo sistema de libre designación do cargo de subdirector xeral de Avaliación Ambiental, un cargo que previsiblemente será ocupado polo asinante da DIA. Seguindo coas casualidades, a que fora directora de Innovación da Axencia Galega da Industria Forestal da Xunta de Galicia, ata febreiro deste ano, Mercedes Rois Díaz, afirmou nunha publicación no seu LinkedIn que a instalación de Altri na Ulloa terá consecuencias irreversibles. Asegurou tamén que esta fábrica de pasta de celulosa e un mínimo porcentaxe de téxtil provocará un impacto ambiental e cultural sen precedentes. A resposta da conselleira de Medio Ambiente foi unha auténtica fantasía, sobre todo porque nos deixou ver ese puntiño macarra que tanto nos gusta. Bueno, pois a verdade é que descoñezo se esta persoa estivo traballando ou non neste proxecto. Si o fixo e non o puxo por escrito é unha gran irresponsable e, polo tanto, eso tamén ten consecuencias. A Axencia Galega da Industria Forestal foi un dos departamentos consultados para a Declaración de Impacto Ambiental. E a data na que Mercedes Rois deixou de ser directora de Innovación, febreiro, seguro que só foi froito do azar. Claro que sí, guapi. Así que non pensen mal, seguro que foi outra casualidade. Tamén é unha casualidade que o amplo informe do Consello da Cultura Galega sobre a cuestión, ignorado pola Xunta, fose tremendamente crítico con este proxecto. O pasado mes de febreiro, o coordinador deste informe, Eduardo Corbelle, falou con Noticias Dispersas sobre un dos aspectos que máis preocupan os detractores do proxecto, o eucalipto. Claro, hai efectivamente algunhas simplificacións un pouco excesivas feitas, por un lado, sobre o consumo que ten a planta, non? É dicir, as cifras que manexa o documento ambiental entregado polo promotor falan do consumo na primeira fase, pero non na segunda fase de maior producción, que debería de ser nunha aproximación conservadora o que se evaluase, non? Se hai capacidade para abastecer unha fase que se chegue, que en principio se pode autorizar que se implante, non? En segundo lugar, hai certa confusión sobre cal é o destino da madeira que sale de Galicia. A maior parte da madeira que sale de Galicia sale cruza o EO e utilízase na planta de Navia, en Asturias, non? Entón, efectivamente, chamar exportación a algo que simplemente cruza a fronteira e se consume ao lado, pois é complicado, e ademais resulta cando menos inxenuo pensar que polo feito de que esa materia prima se consuma dentro, os consumidores que están xusto nos arredores van deixar de facelo, non? É dicir, evidente que iso é un estímulo para a oferta, é un incremento da demanda sustancial, é un estímulo para a oferta que vai a tirar dela, non? E por outro lado, estamos nun momento complicado porque os últimos datos de existencias de eucalipto que temos disponibles son do cuarto Inventario Forestal Nacional, que é de 2009 en Galicia, non? 2008, 2009, depende da parte dos datos, e no momento actual estáse facendo o Inventario Forestal Continuo de Galicia, que ten todavía a parte de inventario, é dicir, a parte cartográfica está xa elaborada polos colegas da Universidade de Vigo, pero a parte de inventario de existencias, de crecementos, está todavía en proceso de elaboración. Por lo tanto, estrictamente non sabemos se hai madeira suficiente. Todo parece indicar que non, pero non o sabemos estrictamente. Porque tamén, polo que temos entendido, hai varios proxectos de pasteiras en América Latina,
simultáneos con este de Altri, corríxeme se me equivoco, lino en prensa recentemente, o que suporía incluso pues, máis competencia polo eucalipto. Tamén decías, a produción de eucalipto que se pode calcular necesaria, precisa para Altri, implicaría aumentar a extensión do eucalipto en Galicia, algo que técnicamente en teoría non se pode porque hai unha moratoria para plantar eucalipto. Claro, efectivamente. É dicir, decía antes que non estrictamente non sabemos se temos existencias suficientes ou non hasta que non estén publicados os datos do Inventario Forestal Continuo, non o saberemos. Todo parece indicar que non, en principio, polas cifras que fomos contando, porque o mercado da madeira de eucalipto en Europa é un mercado moi restringido á Península Ibérica. Todo o que se corta na Península Ibérica se consume na Península Ibérica, non? Entre España e Portugal. Por lo tanto, apenas hai testimonial o número de exportacións e importacións que hai no momento actual cara fora da Península Ibérica, non? O cara dentro. Entón, efectivamente, en América Latina hai procesos de plantación moi fortes en todo o sur de América, en particular en Uruguai, en Argentina, en Chile, en Brasil, e todo eso vai incrementar a disponibilidade de madeira, seguro, pero tamén efectivamente hai procesos en marcha para a implantación de novas pasteiras. Entón, claro, efectivamente, todo parece indicar que vamos a ter que ou ben traer madeira de fora ou ben plantar máis, non? Se non temos madeira aquí disponible, habría que plantar máis. Malia o que acabamos de ver e oír, a empresa continúa asegurando que non vai ser precisa a plantación de máis eucaliptos, porque hai de sobra. De feito, existe unha moratoria para plantar máis eucaliptos ata finais deste ano. Na rolda de prensa posterior ao Consello da Xunta do 21 de abril, Alfonso Rueda dixo o seguinte con respecto a esta moratoria. Sí, bueno, en primer lugar, resulta curioso, ¿no? Algunas organizacións que na mesma comparecencia pública son capaces de decir que a moratoria non vale para nada e que ao mesmo tempo que a moratoria ten que manterse. Por tanto, a ver se nos poñemos de acordo nas cousas que se sosteñen. Saben de sobra que hai un prazo para decidir o mantemento ao levantamento que é a finais deste ano e, por tanto, lóxicamente, o Goberno galego lle toca tomar esa decisión e valoraremos todas as circunstancias que concorren. Primeiro, que é unha especie forestal que supón o sustento de moitas familias, isto hai que decirlo, e que ao mesmo tempo esta especie ten que convivir e temos que fomentar, ademais, a existencia de especies autóctonas, como estamos facendo, que a día de hoxe, por certo, ocupan máis superficie, as frondosas, as autóctonas, que o eucalipto. Durante este ano tomaremos unha decisión vendo todos os intereses en xogo. Que casualidade, verdade? Que será da moratoria? Analicemos a lista de pros e contras, ou máis ben de pros, do presidente. O eucalipto supón o sustento económico para moitas familias. E hai máis superficie de árbores frondosas que de eucaliptos. Quererá isto dicir que hai oco para máis eucaliptos? Quen sabe? Por suposto, isto non ten nada que ver con Altri, pero non me negarán que o timing ten o seu punto. Outro dos hits do goberno da Xunta e do Partido Popular é a crítica á oposición política que se opón a este proxecto. Finalmente parece que o PSDG aderiuse sen fisuras ao movemento Altri non. Altri é un atentado ecolóxico en contra de Galiza e a cidadanía galega e nós con ela non llo imos a permitir. Esta batalla ímola gañar pese ás súas mentiras e ás súas manipulacións. Mentiras, señor Rueda, como que estamos ante unha decisión técnica, cando todo o mundo sabe que esta é unha decisión política tomada polo seu goberno, que mesmo aproba normas a medida da macrocelulosa e que no seu empeño por ser o comercial de Altri está vostede rozando a prevaricación, señor Rueda. Si polo PSDG dependera, este proxecto recibiría 0 euros de fondos públicos, porque nin cumple nin o merece, señor Rueda. Saben cal é a conclusión? Moi fácil. Miren, maldita hemeroteca e maldito diario de sesións. Ou son vostedes unhos ineptos, ou son unhos mentirosos, ou non se enteran de nada, ou todo a vez. Ou todo a vez.
Mire, señora Pontón, cada un ten os seus motivos. Vostede ten que facer mérito cos cornelos do Pegal, e isto é así. E vostede o sabe perfectamente. Canto máis se ría, máis evidencia que é así. Crispación, loita, tensión, se o puseron por escrito, e vostede aquí encontrou unha oportunidade perfecta. E, señor Besteiro, eu non sei os seus motivos. Cando vin outro día rodeado de bandeiras coa estrela, pensei que ten unha aposta consigo mesmo para deixar o PSDG en 0 diputados. E de camiño vai a facelo. A Xunta, en boca das conselleiras de Medio Ambiente e Industria, e o Partido Popular, en boca da súa secretaria xeral, di que o proxecto non cambiou desde que fora apoiado de maneira unánime no Parlamento de Galicia. Este é un proxecto que antes das eleccións tiña o apoio dos distintos grupos políticos. É un proxecto que non cambiou en absoluto. Es que non ha cambiado absolutamente nada. Eso ¿No ha cambiado, conselleira? Absolutamente nada. Respecto de lo que presentó, eso sí lo sabemos porque tenemos la información. Entonces, respecto de lo que se presentó en su momento y respecto de lo que aprobaron todos los grupos parlamentarios en su momento, no hay absolutamente ningún cambio. O Bloque Nacionalista Galego votou a favor dese proxecto no Parlamento de Galicia e agora, unha vez que pasan as eleccións, pois estamos en contra, decimos que non e intentamos desgastar ao goberno con isto. E ao únicos aos que desgastan é a Galicia. Galicia, cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Parece que un pouquiño sí que cambiou este proxecto. Detalles sen importancia. O apoio unánime no Parlamento de Galicia deuse en febreiro de 2022. A finais dese ano, a Xunta declaraba o proxecto de Altri como estratéxico. Entre os argumentos utilizados pola Administración destacaban os 2.500 empregos directos que ia crear a fábrica. Tempo máis tarde, e por cousas da vida, eses 2.500 convertíronse en 500. 2.000 postos de traballo menos. A ver, 2.000 empregos máis, 2.000 empregos menos son inapreciables. Todo é queixarse. A Xunta e a empresa aseguraban que se producirían 200.000 toneladas de liocel ao ano, unha fibra téxtil. O que esqueceron comentar é que se producirían tamén 400.000 toneladas de pasta de celulosa e 13.000 toneladas de xeso, entre outras cousas. Segundo publicou La Voz de Galicia en marzo de 2024, o proxecto de Green Fiber, participada nun 75% por Altri e nun 25% polo dono de Greenalia, unha empresa na que pola maxia das portas xiratorias traballa a exconselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato. Que cousas, verdade? Este proxecto é, e citamos, o mesmo en orixe, só que foi evolucionando á medida que foi necesario expoñelo en detalle. Dito doutro modo, seguimos citando. O proxecto de inversión presentado hai máis de 3 anos limitábase a expor un plan de negocio baseado na produción de liocel. O obxectivo era abastecer o 5% da demanda mundial con 200.000 toneladas ao ano, sen referencia algunha á fabricación de pasta de celulosa, mentres que o plan definitivo, sometido ao estudo de impacto ambiental, entra ao detalle no proceso de produción industrial que está centrado na pulpa de celulosa ou celulosa soluble. Outro dos moitos puntos polémicos é a cualificación deste proxecto como macrocelulosa. Preguntadas por este particular, as conselleiras de Industria e Medio Ambiente acudiron a respostas que oscilan entre a filosofía, a poesía e outras tanxencias. Estamos hablando de dos cosas distintas. Es que, ¿qué es una macrocelulosa? ¿Qué es una macrocelulosa? ¿Qué é macrocelulosa? Macrocelulosa es ti. ¿Cuál es la pregunta respecto de ENCE? Es un proyecto más pequeño, producirá menos que está produciendo ENCE. Se han hecho análisis, y eso es una cuestión absolutamente objetiva, que parten exclusivamente de la extensión de las fincas donde se va a asentar la factoría. Por ejemplo, cuando una parte sustancial es una zona, desde el punto de vista natural, protegida y por lo tanto no va a tener ninguna actividad industrial. Desde el punto de vista de la producción, en la primera fase producirá la mitad de lo que está produciendo ENCE y en la segunda parte no llegará al total que está produciendo ENCE, partiendo de la base de que una parte se va a utilizar para fibra textil.
Con lo cual, el decir que es una macrocelulosa es una cuestión exclusivamente de darle un nombre. ¿A qué se están refiriendo cuando dicen que es una macrocelulosa? Los datos respecto de lo que se aprobó en el Parlamento son exactamente los mismos. Todos los partidos políticos conocían cuál era el proyecto y la demagogia se puede estirar como un chicle hasta donde se quiera, pero esa cuestión no es verdad. Bueno, estamos falando a era do cartón, estamos falando da era do papel. Falar de macrocelulosa moitas veces a xente di é que se nos ven encima. Pois a resposta é pois hai que ver a Marín, que está ao lado de Pontevedra, e todas as súas playas teñen bandeira azul. E iso non o di a Xunta de Galicia, senón que o verifican outras entes que son externas. Polo tanto, que non se preocupen, non vai haber afección á auga, non vai haber afección á terra, e é compatible incluso coa agricultura e a gandeiría ecolóxica. Esta última resposta da conselleira choca coas propias explicacións da empresa, que na súa web preguntábase a si mesma: vaise producir liocel para a fabricación de papel? A súa resposta é que non. Nesta planta, din, extraerase a celulosa da madeira para producir exclusivamente fibras textiles e ou fibras solubles, que é a materia prima para aplicacións textiles e para moitas outras cousas. E isto dicímolo nos. É dicir, continúan, son produtos diferentes da pasta de papel, cun proceso de produción distinto e, por tanto, os seus impactos tamén son diferentes. Estamos na era do cartón e do papel. Temos que prescindir do elemento máis contaminante como son os plásticos e os microplásticos. Pero o proxecto é exactamente o mesmo. Ben, pode que non. Pero é parecido. Ademais, unha empresa que se chama Green Fiber, fibra verde, participada por un señor que é dono doutra que se chama Greenalia, Verdealia, ten que ser superecolóxica, se ata ten a palabra verde no nome. As persoas que cualifican isto de greenwashing, lavado de imaxe verde, son unhas exageradas. A xestión da comunicación é unha sostenión propagandística cargada de mensaxes manipulados e manipuladores que nada se corresponde co proxecto. As mensaxes na loita polo relato que a empresa Green Fiber Altri están a mandar á sociedade son respostas a críticas das propias plataformas, das propias comunidades locais e até dos propios científicos polos pontos críticos do propio proxecto, que incumple 8 directivas europeas. Entón, é unha comunicación propagandística manipulada, é unha comunicación que non se corresponde coas verdadeiras intencións da empresa e ao que está pedindo formalmente e oficialmente o regulador, que neste caso é a Xunta de Galicia, e os reguladores estatais e europeos que son o Estado Central e a Unión Europea. Por lo tanto, é unha estrategia de unha propaganda manipulada con base en pseudociencia e en pseudoverdade que pretenden convencer a unha ciudadanía de que unha chimenea de 75 metros emite emisións de nitróxeno, fósforo e partículas moi contaminantes, de con pintala de verde, pois xa se vai integrar na paisaxe e vai contaminar menos, e os ventos non van ir para en dirección a Santiago, a Lugo, a Coruña ou a Ourense, ou a cidade de Ourense. Non hai procura da verdade, da honestidade, o que hai é unha tentativa de obter unha concesión durante 75 anos para ter beneficio e lucro privado a custa da saúde colectiva de todos os galegos, de estragar o medio ambiente e de depredar os recursos naturais máis preciados e culturais tamén, como pode ser o Camiño de Santiago da Galicia e o seu Produto Interior Bruto. O sea, as externalidades pagámolas todos, entre todos, e os beneficios levan eles a custa de toda unha serie de abriscos sociais, culturais, económicos, ambientais e de saúde. Que por outro lado, e é preciso decirlo con moita claridade, non entenden onde están, non entenden a xente nin as comunidades que están, menosprecia, que ten unha cultura de odio das comunidades afectadas, e é un odio que se basa nunha arrogancia e nunha soberbia propia de tempos neoimperialistas e de países dictatoriais.
Outro aspecto significativo deste proxecto é a promesa de que Altri pecharía o ciclo productivo da madeira, unha promesa recorrente nas manifestacións públicas do goberno galego. Este é un proxecto que supón cerrar o círculo do sector madeireiro aquí en Galicia e a partir de aí a pregunta sería por que muda a xente? No mesmo proxecto falase de que a factoría sería unha industria de enclave. A industria de enclave é un modelo económico no que se localizan actividades productivas en países subdesenvolvidos para a exportación sen integrarse na economía local. Pero pode que cando no proxecto falan de que é unha industria de enclave, refíranse a outra cousa. Bueno, pois porque unha multinacional e as multinacionais o que fan é buscar o recurso e o lugar ideal. O igual que alguén se pregunta por que está Stellantis en Vigo e procede de non sei donde e por que hai empresas galegas que se van a Portugal. Eu lembro no Parlamento ás veces que se nos dixo por parte do BNG que se nos iban as empresas de Galicia, que se estaban deslocalizando, que iban para Portugal. Que ocorre agora? Que o que mudou? Cando unha empresa vende afora é porque a empresa é mala? Bueno, primeiro é porque ve que hai estabilidade política. En segundo lugar, é porque ve que ten un recurso. E a partir de aí, eu o que si lle pediría aos distintos grupos políticos, tanto o BNG como o PSOE, que deixen de poñer o foco nas empresas, porque ao final o que van a provocar é que as empresas miren con mal ollo a Galicia. Xa se sabe que en Noticias Dispersas non temos base teórica, así que preguntamos por este particular a Edelmiro López Iglesias, profesor titular de Economía Aplicada na Universidade de Santiago, onde coordina o Grupo de Investigación de Economía Agroalimentaria e Medioambiental, Desenvolvemento Rural e Economía Social. Foi tamén, por que non dicilo, director xeral de Desenvolvemento Rural entre 2005 e 2009. Galicia conta actualmente cunha cadea forestal madeira cun peso económico importante, supón ao redor do 2% do PIB, pero ese peso vese moi limitado pola especialización da cadea na produción de materias primas, madeira, e na primeira transformación, mentres que moi limitado o desenvolvemento da segunda transformación. Producimos a mitade da madeira de España, pero na primeira transformación o noso peso baixa ao 16% e Galicia supón menos do 5% do total de España, tanto na industria do papel como na fabricación de mobles. Nese contexto, o proxecto Gamma, que promove Altri xunto con Greenalia en Palas de Rei, é presentado polos seus promotores e pola Xunta de Galicia como unha instalación industrial que permitiría pechar eses ciclos productivos e, ademais, conectar a cadea forestal coa cadea textil. A realidade, cando un analiza o contido do proxecto, está lonxe deses anuncios. É certo que este proxecto industrial viría a engadir unha nova liña a cadea forestal madeira de Galicia, destinada á elaboración de fibras textiles a partir de madeira de eucalipto, pero os produtos, especialmente na fase inicial, que para que até agora se conta con previsións económicas, os produtos centraríanse nas fases iniciais, en concreto celulosa soluble e só de forma secundaria liocel. Isto o que faría é reforzar a especialización da cadea na produción de materias primas, madeira de eucalipto, e na primeira transformación, celulosa soluble. En cambio, non se perciben os vínculos que este proxecto podría ter coa cadea textil-confección que existe na economía galega, que está concentrada nas fases finais, confección e, sobre todo, deseño, logística e distribución de prendas de vestir. Por lo tanto, do punto de vista económico, o proxecto Gamma non faría senón acentuar a especialización actual de Galicia na produción de materias primas forestais, madeira de eucalipto principalmente, e na primeira transformación, neste caso, celulosa soluble. Un dos máis enigmáticos aspectos deste proxecto é o acordo que deu orixe ao mesmo. O 1 de outubro de 2021 asinouse un memorando de entendemento cuxa existencia é pública, aínda que o seu contido non foi revelado. Este acordo foi asinado pola empresa Impulsa Galicia, unha sociedade público-privada fundada pola Xunta de Galicia e a banca para apoiar a maduración de proxectos que optasen os fondos europeos Next Generation. Esta sociedade, presidida por María Jesús Lorenzana como conselleira de Economía e Industria, elixiu a compañía portuguesa tras un proceso
proceso de negociación con 4 grandes empresas de ámbito nacional e internacional. O 40% desta empresa pública ou privada pertence á Xunta, o 38% á banca, o 12% á Reganosa e o restante 10% a Sogama. Os pormenores deste acordo son secretos. O BNG tratou de acceder a este documento en 2024, pero non o conseguiu. Os compañeiros de Praza Pública, referente informativo deste país, fixeron o propio en 2025 e o resultado foi o mesmo. A Consellería de Economía asegurou que, como a participación da Xunta non é superior ao 50%, non se pode considerar unha sociedade mercantil pública autonómica, así que a Lei de Transparencia non vai con ela. O Consello de Contas de Galicia non concorda con esta apreciación ao valorar a participación da Xunta en Reganosa e Sogama. Nós, que somos máis revirados, non entendemos moi ben como unha empresa maioritariamente participada pola Xunta de Galicia e aínda que non fora maioritariamente participada, este exenta da transparencia debida. Pero é que nós, xa saben, somos así, tiquismiquis. Parece, pois, que quedaremos coas ganas de coñecer os pormenores deste acordo, o que levanta non poucas suspicacias, aínda que xa se sabe que a xente é do peor, e ter que andar dando explicacións de calquera cousa que se asina é moi cansado. Ademais, o Partido Popular ten maioría absoluta, así que pedirlles que expliquen cousas ou criticar calquera cousa que fan é de antigalegos, antidemócratas e antitodo, así en xeral. Mesmo debe ser inconstitucional, ou algo. Foi todo. Seguiremos informando. Que chapa la Virgen, non? Como non nos den o Pulitzer desta.